Pasadas as 6:30 da mañá, a Policía Local de Cambados recibía os primeiros avisos. Un lume declarárase nunha vivenda da Rúa Novidades, provocando unha intensa fumareda. Sobre as 6:30 da madrugada na Rúa Novedades hubo un incendio que resultou afectado o primeiro piso. Había unha persoa maior de 89 anos. Evacuamos o edificio cautelarmente mentre actuaban os bombeiros e voluntarios de Protección Civil. Colaborou no dispositivo a Garda Civil do posto de Cambados. Aínda que se traballa para determinar a orixe das lapas, todo apunta a que comezaron no baño da vivenda, en concreto nun quentador situado próximo á porta. Os motivos estánse investigando, pero se orixinan nun calentador, pegado unha porta e a esta persoa diron alta médica fai escasos días todavía, que acaba de ver o seu domicilio. Non ten unha boa audición, o que supón unha persoa maior e creemos que lóxicamente non foi intencionado e moito menos e afortunadamente non houve que lamentar danos persoais. Pola acción das lapas a vivenda quedou inhabitable. Inhabitable de momento, la primeira sí. A ver, sí que é cierto que el segundo e tercer piso que foron desalojados, como os dije antes, ya se volvieron a su domicilio sin ningún tipo de problema, pero la vivienda sí, porque la cocina y el baño quedou totalmente, non vale para vivir en él. Dende o Departamento de Servizos Sociais do Concello buscaron un hotel para que a muller puidera aloxarse, mentres traballan para atopar unha solución máis a longo prazo. E, dende os Servizos Sociais do Concello, estaremos atentos para, na medida do posible, intentar paliar os posibles daños, tanto materiais, pero sobre todo daños humanos, que son os que máis nos preocupan, non? A verdade é que, tendo en conta as características da vivenda, a idade da persoa que habitaba nela, a situación pudo ter sido moito maior, non? Para Tino Cordal, o envellecemento da poboación fará necesario que a Xunta tome medidas para evitar que se dean con maior frecuencia este tipo de situacións.